Bo día a todas, a todos, a todes. Imos retomar agora, despois do visionado do documental e deste pequeno descanso, cunha mesa moi especial e cun título, como veremos, bastante ambicioso, diría incluso, non? Dereito a existir, disidencias sexuais e novas perspectivas LGTBIQ+, de Galicia, no que agardamos poder plantexar unha reflexión, digamos, do estado do debate, e das propostas innovadoras de defensa dos dereitos sexuais e de xénero en Galicia, no país. Quixera, antes de nada, agradecer e parabenizar o Consello da Cultura Galega por esta segunda edición, a todas as persoas que estades a participar, tamén a elaboración do documental, pois porque teño a firme convicción de que precisamos espazos de intercambio como este que sexan imprescindibles para atopar a nosa propia voz e dar a coñecer e reivindicar as iniciativas con perspectiva feminista e LGTBIQ de Galicia, porque moitas veces, como comentaba Carme antes, permanecemos no máis absoluto ostracismo, non existimos, cando aquí sí que se están a dar iniciativas que debemos reivindicar como pioneiras. É un exemplo, pois, as compañeiras que me acompañan nesta mesa. A continuación, teremos a oportunidade de debatelo, pero xa adianto que, na miña opinión, estas iniciativas innovadoras son un bo exemplo dos novos horizontes de emancipación que están a plantexar os movimentos de disidencia sexual e de xénero e tamén en sí mismas son a posta en circulación de novos escenarios metodolóxicos, como decía Carmen ao inicio, dos novos paradigmas para a academia activista e para o activismo académico tanto monta o caso. Temos a sorte de estar acompañadas nesta mesa de tres persoas que representan algúns destes novos espazos innovadores de resistencia. A miña dereita de todo, Ana Amigo, que ven en representación da Rede Galega de Estudos Queer, que é un espazo composto por investigadoras de distintas áreas de coñecemento que traballan sobre a realidade LGTBIQ+, ou queer en Galiza. Son investigadoras. Temos tamén ao meu lado a Paloma García, da Rede Educativa de Apoio LGTBIQ de Galicia, que é unha nova asociación galega pioneira que aúna distintos perfis profesionais do ámbito da educación e de todos os niveis educativos. Son docentes, profesorado que está exercendo en activo nos distintos niveis tanto na educación regrada como na non regrada. Xa por último, a miña esquerda, a Cristina Palacios, que é a presidenta de Arelas, Asociación de Familias de Menores Trans de Galicia. As tres entidades son pioneiras. Por facer unha pequena presentación das persoas que me acompañan, dos seus perfis, vale? Ana Amigo é doutora en Ciencias da Educación pola Universidade da Coruña, cunha tese que analiza a escola como espazo de reproducción de discursos cis-heteronormativos. En na actualidade atópase cursando un máster en Estudos Culturais e Artes Visuais. Na súa trayectoria investigadora sempre están vencellados os seus traballos á perspectiva feminista e á perspectiva queer. Paloma García é profesora de música no IES Castro Alobre, ademais é responsable de igualdade no seu centro dende o ano 2016 e dende o ano 2018 pois están poñendo en marcha os grupos de diversidade, que son estas iniciativas tan pioneiras en Galicia que agora tenemos oportunidade de coñecer. É fundadora da Rede Educativa de Profesorado de Apoio LGTBI. E Cristina Palacios, xa moitas a coñecemos, traballadora social cunha amplia experiencia na formación en distintos ámbitos, pero ademais Cristina é mamá dunha nena trans e este acontecemento levouna a fundar e presidir dende o 2016 a Asociación Arelas, que ten impulsado tantas iniciativas en Galicia como é o protocolo educativo, como é a lei trans, en fin,
unha sorte contar con ela sempre. E nada máis, moitas gracias. Se vos parece, vou vos dar a palabra, benvidas a todas, para que nos contedes un pouco máis sobre as vosas entidades e as iniciativas pioneiras que estades a desenvolver, vale? Se vos parece ben, comezamos pola dereita, Ana. Ok. Vale. Bo día. Primeiro quería agradecer ao Consello da Cultura e a Carnadán ternos dado a posibilidade de estar aquí falando do noso pequeno grande proxecto. Outro día fixen unha presentación da rede nas xornadas a memoria diversa que se levaron a cabo no Pazo de Mariñán e a verdade é que quedou moi curtiña. Logo, falando cunha amiga que estaba ali tamén, dicíame non, pero quedou moi ben, de verdade. Eso que parece que tedes aí como un pequeno tesouro que queredes mostralo ao resto da xente, pero como con coidadiño, non? Que non lle fagan dano. E a verdade é que parte de razón, só parte, temos un pequeno tesouro e penso que quen formamos parte del sabémolo ben. Mais esta vez tentarei facelo un pouco mellor e estenderme, se cadra un pouquiño máis, para que todas saibamos de que estamos a falar. A Rede Galega de Estudos Queer é de creación moi recente, nace durante a pandemia do COVID, na que o contexto de illamento social incrementou todavía máis se cabe a necesidade de colaboración e creación de sinerxias entre as investigadoras galegas que traballan no ámbito LGBT+. Polo que puidemos ver en diversas conversas, ese sentimento de soidade era algo compartido. Era un elemento común entre quen investigaba neste eido de coñecemento. Sobre todo, cabe aquí dicilo, tras os esforzos de determinados sectores de deslegitimalo e cuestionalo, levando ao debate público. Esta necesidade viuse máis amplificada aínda cos meses de confinamento, claro está. A dificultade para atopar o noso lugar no ámbito académico, un lugar que está, como xa sabemos, terriblemente capitalizado e no que os estudos queer e LGBT son minoritarios e atópanse altamente desprezados, levounos a buscar estrategias de colaboración porque creemos que a creación de redes sembra a semente do cambio. Redes que nos sustentan moitas veces no ámbito persoal, no ámbito activista e, por que non tamén, no ámbito académico. Pode parecer fácil visto desde fora, mas é complicado moitas veces atoparse dentro da academia sen formar parte dun grupo de investigación que traballa nas túas mesmas coordenadas, co que compartir coñecementos, debates, inquedanzas, por exemplo, tamén información acerca de congresos ou bolsas específicas. Deste xeito, nace a idea de crear un espazo de estudos queer que trate de difuminar os límites entre a academia e o activismo e que estexa fortemente marcado pola transversalidade, a interdisciplinariedade e a multiplicidade de perfís. Unha idea que comenzou cun té virtual e pasou a ser un proxecto de verdade o día que na primeira reunión que tivemos participamos 7 persoas. A día de hoxe, o grupo está formado por máis de 15 persoas que se dedican ao ámbito académico e investigan neste campo temático. Nos reunimos cada 2 semanas e parece que estamos a crecer. Entre as disciplinas desde as que traballamos podemos atopar a filosofía con Quique Latorre e Carnadán, a lingüística e os estudos culturais con Daniel Amarelo e Artemis López, a historia con Daniela Fernández, a educación con René de Palma, Mavi Carrera, Xandre Garrido e eu mesma, a bioloxía e a antropoloxía, de novo con Xandre, o análise do cine con Estrela Rivas ou o teatro con Gena Monde, entre outros exemplos. Moita xente moi diferente, con diferentes historias, trayectorias e formacións moi distintas que conflúen nun mesmo espazo coa idea de crear futuro para os estudos queer na Galicia. Polo de agora, xa fixemos varias xornadas internas coa finalidade de coñecernos entre nós, coñecer máis en profundidade os nosos traballos e ver as posibles conexións e intereses comuns que se poden desenvolver. Ademais, hai pouco sacamos á luz as nosas redes sociais en Facebook, Twitter e Instagram
nas que na actualidade estamos a presentar públicamente as integrantes da rede. E penso que podemos enorgullecernos da súa acollida, polo de agora. De cara ao futuro, temos pensado presentar pronto a rede no ámbito universitario, facer algunhas mesas redondas con estudantes de máster, con estudos nos que poides encaixar o noso traballo, e organizar un workshop cara a principios do ano que ven, no que se admitirá a participación externa, dando prioridade a novas investigadoras no campo. Este é un proxecto que ven definido polo obxectivo principal de xerar un espazo seguro no que partillar coñecementos, ter debates, establecer colaboracións e, sobre todo, fomentar o entendemento entre quen se dedica aos estudos LGBT na Galiza ou sobre a Galiza. Pensamos que un espacio destas características, aberto ao debate honesto e profundo desde diferentes perspectivas teóricas, é contrastado e enriquecido coa participación activista de moitas das integrantes. Pensamos que este pode ser o solo fértil que poida facer agromar unha corrente de estudos queer netamente galega. Agora, se me permitedes un momento publi, se a alguén lle interesa entrar a formar parte ou propornos algunha actividade, só ten que ou comentárnoslo a nós ou contactarnos a través de redes sociais ou do email. E xa está. Moitas gracias, Ana. Imos coñecer agora a rede educativa de apoio LGTBI de Galicia. Moi ben, moitas grazas. Moitas grazas tamén, como di Ana, ao Consello e nomeadamente a Carme por invitar a rede a esta xornada. Eu, aínda que pertenzo á rede, fun fundadora, estou como último descarte, o sea, aquí me refiro que todo o mundo do equipo de coordinación tiña, claro, ser todo o mundo docente en activo, pois tiñamos hoxe un día complicado, bueno, calquera cousa que me pode equivocar, Quique, me corrises e me axudas, porque Quique é vogal da rede. Sí que, porque dende o principio estive implicada, vos podo comentar que surdiu a idea de formar esta rede de dúas persoas, non? De Ana Ojea e de Denis Vicente, dous dúas persoas que xa nos seus respectivos centros, que eran o Politécnico de Vigo e o Iesas Barsas, non? Creo. Con grupos dirixidos ao alumnado do colectivo LGTBIQ ou non. E tanto Ana como Denis coincidían en que tiñamos que coñecernos entre nós a máis xente que tamén estábamos traballando en este sentido tanto nos centros de primaria como de secundaria. Entón, no 2019 se organiza unha xuntanza convocada polas redes sociais, unha primeira xuntanza que foi moi emocionante, onde polo menos eu recordo con bastante emoción, moi participativa, no que había unhas ideas bases que agora vos comento e que se puxeron en común, e onde todo o mundo foi aportando distintos pareceres de como tiña que ser unha rede dese tipo, unha rede que servise tanto como intercambio de información, de axuda, de experiencia entre o profesorado que estábamos traballando de xeito espallado por toda Galiza, e tamén como, ademais, importantísimo de establecer esas canles de relacións persoais, tamén de poñer entre común entre nós recursos, que dimos moitos recursos, moita xente, que todo o mundo podía e pode aportar moitas cousas e que tiñamos dificultades moitas veces para poñer en común. E entón, despois desa xuntanza, veu a hecatombe do coronavirus
E despois, claro, foi un momento complicado, e no 2020 xa en maio xa se configurou como asociación legal. E os tres eixos principais os que temos como que nos risen na rede son a idea da coeducación, ou seja, coeducar en igualdade, independentemente do sexo, do xénero do noso alumnado, educación en diversidade sexual, de identidade de xénero e familiar, por suposto, e a idea de unha educación sexual integral. Quitando o da coeducación, e, bueno, sendo isto xa idea miña, me refiro a opinión miña, quitando o da coeducación, que a Consellería de Educación pode ter así, baixo a miña opinión, non da rede. Pois eso, lixeiros empujes ou de vez en cando dan unha mano de barniz por encima. Os outros dous pilares, a educación en diversidade sexual, de xénero familiar ou a educación sexual integral, están absolutamente abandonadas no sistema educativo, tanto na Galiza como en casi todo o territorio do Estado español. Pois unha vez configurada como asociación, bueno, incluso antes de estar configurada como asociación, o primeiro acto que fixemos así multitudinario foi unha queixa que levamos a Valedora do Pobo. Se vos lembrades cando hubo a segunda onda de propaganda de Hazte Oír, desta plataforma tan a dereita, da ultradereita, que chegaba aos centros uns panfletos carísimos, completamente LGTBifóbicos, coa idea, ademais de que a petición expresa aos equipos directivos que os espallara entre as familias, porque eu formaba parte do equipo directivo naquel momento. Entón fixemos un rogo a Valedora do Pobo para que, por favor, lle preguntase a Consellería que se podía facer algo en contra deste tipo de propaganda casi se podería pensar que anima o odio, e que nos atendeu moi cortesmente, nos responderon moi cortesmente, e o último que se sabía, eu polo menos, foi que en 2 veces na oficina da Valedora reclamou información á Consellería de Educación e non lle contestaron, e aí quedou o asunto. E logo, a través, no 2020, entre un montón de participacións que tivo toda a Xunta Coordinadora en distintos medios de comunicación para visibilizar a rede, pois, dende o principio, por exemplo, participación no segundo congreso do Pinto e Maragota para a diversidade sexual, participación no faladorio e visibilidade lésbica en el ámbito educativo dentro das actividades de Visibles Fest, participación na palestra de infancia e adolescencia, liberdade de ser e sentir, organizados pola Deputación da Coruña, participación nas jornadas orgullosamente trans a través de redes sociais, houbo xente integrante do xurado primeiro premio literario Pinto e Panagota, participación no LW Virtual Pride organizado por Les Working, redacción e lectura do pregón do Orgullo de Vigo 2020, participación na redacción do Manifesto do Orgullo LGBTI da Coruña 2020 tamén, organización do faladorio de diversidade LGBTI+, un reto educativo dentro das actividades do Orgullo da Coruña 2020, participación no documental Persoas S.A. de Carmen Peje Granxeiro, nas 10ª xornadas de educación Vive la diversidade, Vive la inclusión e Educa en positivo da Federación Española de Gays, Trans e Bisexuais, e participación como monográfico na revista educativa Dile, un tema interesantísimo que tamén non sei se poderemos falar, la potencia transformadora de la visibilidad sexogenérica en las aulas. E isto son unha escolma de todas as actividades que foron facendo ao longo destes 3 anos, que foron difíciles, pero moi frutíferos. E nada máis, dende logo, se alguén estivese interesado en participar, como vos dixo Quique, tanto de ensino regrado como non regrado,
aquí estamos. Adiante, estamos. Adiante, sí. Moitas gracias, Paloma. Cris, cando tengas... Bueno, eu tamén quería agradecer, como non, a invitación a estas xornadas, a este espazo de reflexión, de pensamento, grazas a Carmen, grazas a Rosa por organizar todo isto, grazas ao Consello da Cultura por contar con nos un ano máis. Bueno, explicar o que fai Arelas non é sinxelo, porque Arelas fai moitas cousas, e además traballamos todos os días do ano, aquí non hai horario, pero se tuvera que decir así a grosso modo que Arelas sobre todo é un espazo de encontro, é un espazo de crear redes, é un colchón non só para as familias, que sempre se pensa nas familias, sino sobre todo para as persoas trans que nos chegan, que normalmente son menores de 20 anos. E isto xa é importante, porque, bueno, as que tuvemos que empezar xa fai 7 anos sin ese colchón, sin esas redes, pois sabemos o dificultoso que é ter unha, dicías tú que era nai dunha nena, xa non son nai dunha nena, xa son nai dunha adolescente trans, con todo o que implica ser adolescente, que é algo de verdade duro de levar para diante, pero bueno, aí estamos. Pero fai 7 anos era bastante máis duro ir aos sitios e atopar que, bueno, pues que eras a única, que non había información, que eso non era posible, e algunhas tuvemos que ir tamén a Madrid para atoparnos con outras crianzas trans. Bueno, pois iso, Arelas, sobre todo, o que pretende é ser ese acollemento, ese primeiro acollemento para esas familias que, como me pasou no seu momento, pois moitas veces están, bueno, non sei se asustadas, ás veces sí, nun estado casi de shock, preocupadas e moi desorientadas porque, aínda 7 anos despois, pois o descoñecemento da transexualidade infanto-xuvenil é importante. Tamén da transexualidade en adultos, non? Adultas, pero, sobre todo, da realidade trans infanto-xuvenil. Logo, eso xa é unha parte importante. Bueno, e logo que fai Arelas, non sei se consciente, ás veces inconscientemente, pero moitas veces conscientemente, o que facemos é unha loita polos dereitos das crianzas adolescentes trans en todos os eidos da vida, non? No eido social, no eido legal, educativo, sanitario, en fin, é familiar, non? Cultural, deportivo, en todos os ámbitos. Logo, unha labor que tamén facemos importante, precisamente porque as situacións de discriminación, de violencia están por aí, siguen existindo, pois o que facemos é ter unha persoa que é Miguel Vieito, que fai un asesoramento, un acompañamento xurídico legal moi importante para as familias e, repito, tamén para os menores que non teñen apoio familiar, e isto é moi importante. Logo facemos calquer tipo de, ou damos calquer tipo de información, orientación, asesoramento, acompañamento, como digo, ás familias, tamén aos menores trans, a todos os niveis. Logo, outra das labores que me parecen importantes, da que imagino falaremos despois, é que para nós é transcendental é facer unha labor de sensibilización barra formación. Unha cousa vai unida a outra, non só sensibilizamos, sino que falamos facemos unha formación, non sei se non reglada, pero igual de importante me parece, ou incluso diría a veces que máis importante, non? Para nós ir ao ámbito educativo, e é algo que facemos moi a menudo, afortunadamente, é importantísimo. Pois mirad, unha anécdota para que vexades o importante, non? A semana pasada, non fai falta irse moi lonxe, eu os xoves fun a un centro educativo, onde fun a varias aulas, o día seguinte volvín ao mesmo centro educativo e resulta que unha das persoas que me escoitou os xoves pois quixo falar comigo para comunicarme que tamén que é trans, que é unha adolescente trans, 13 aniños, e que un pouco me pedía ese apoio, esa forza para dicilo na súa casa, non? Para que vexades que é importante ir aos centros educativos para axudar a esas crianzas que xa están aí, ter esa fortaleza suficiente para dicir eu tamén son pois como Sara, como Eric, como Brais, como tantas outras, e quero ter a súa mesma vida, que isto é importante. Quero ter, polo menos vou a loitar polas mesmas cuotas de felicidade. Logo veremos se o logramos, seguramente sí, non? Logo, para nós, como digo, facer formación no ámbito educativo é fundamental. Tamén facemos moita formación ao profesorado, porque sí, porque hai profesorado
que ten moitísimas gañas, que ten unha altísima sensibilidade co tema, que está facendo cousas maravillosas, aquí temos exemplo, pero sí que é certo que hai un descoñecemento importante, repito, sobre todo sobre a realidade trans infanto-juvenil, e piden formación, porque queren facer un bo acompañamento do alumnado trans que está aí, e moitas veces non teñen as ferramentas. Bueno, pois nos piden esa formación que nos facemos encantadas, pero tamén damos formación en outros eidos, como pois, a veces incluso da saúde mental, pois a semana que ven vamos ir a un fin, é dicir, repito, hai profesionais que teñen moitísimas ganas de facelo ben, que teñen a sensibilidade, pero que non teñen o coñecemento, e en Arelas, que, bueno, creo que despois de acompañar a máis de 500 menores, pois xa algo vamos sabendo, non? Xa algo vamos sabendo, pois o que tratamos é de transmitir os nosos coñecementos. Ben, outra das cousas que tamén facemos é organizar ou coorganizar pois, con outras entidades, pois, amizando, por exemplo, ca Facultade de Ciencias da Educación, que este ano non poido ser, pero que organizamos unha xornada sobre diversidade sexual no eido educativo. Bueno, facemos pois moitas xornadas, colaboramos en congresos, en fin. Tamén organizamos e coorganizamos orgullos, e iso que sempre o dicimos, vamos tan apuradas correndo a tantos sitios que ao final moitas veces non nos dá tempo a facer aqueles orgullos que facíamos antes, que tiñamos o mellor menos carreiras, que facíamos con máis alegría, pero bueno, os orgullos para nós é importante. Un orgullo, sobre todo, creo que na mesa coincidimos, orgullos non só para festexar, que é importante festexar, pero sobre todo para reflexionar, que é o que se está facendo aquí, e para cuestionarnos sobre todo o que queda por facer, non? Para min os orgullos é isto, é comunidade, pero é reflexión, é sensibilización e é concienciación, e Arelas, pois, para este tipo de actividades sempre estamos presentes cando se nos chama. Outra cousa importante que cada vez estamos facendo máis, e iso é gracias a que agora temos en Arelas pois, a un ilustrador que é unha maravilla, que é Pris Vidal, que non sei se o coñecedes, senón vos animo a que vexades o que fai. Bueno, pois temos este rapaz trans en Arelas, que xa digo, é un gran ilustrador, e que gracias a él estamos facendo un material, creo que bonito, creo que accesible, cómodo de usar no ámbito educativo, que é o que máis nos interesa, pois é material divulgativo, material pedagóxico que se pode utilizar. Fixemos pois, un par de vídeos, un mundo diverso ou un mundo sin transfobia. Fixemos outro material para a primaria que se chama Un día na miña vida. E fixemos fai pouquiño, por exemplo, outro material polo 8M, onde tratábamos de visibilizar dentro do recoñecemento, non, do valor das mulleres, pois tamén ese espazo para as mulleres trans, que ao noso modo de ver parece que 8M a veces se esquecen de mulleres, non? Pois negras, trans, en fin. E nos queríamos facer un material para visibilizar e reivindicar que tamén temos mulleres trans que fixeron moito. Neste ano pasado collemos a 10 mulleres, o ano que ven colleremos a outras 10, e o ano que ven outras 10, e este ano collemos 10 mulleres pois, representativas do ámbito da ciencia, do deporte, da política, do dereito, do activismo. Temos aquí a Laura Boallo, que ademais foi a nosa portada desa campaña, e outras o mellor non tan coñecidas, pero que non por iso son menos importantes, non? Ademais, tuvo moito éxito este material que fixemos polo 8M. Chegáronos un montón de fotografías de moitos centros educativos que empregaron, que todavía eu sigo indo aos centros e todavía están expostos eses cartéis desas mulleres, que me parece fundamental, non? Moi importante. E despois, outra das labores que facemos é facer esa sensibilización, concienciación a través das redes sociais, non? Que agora como se chega a máis público, non? Pois temos feito varias campañas. Unha que me parece importante destacar, que fixemos o ano pasado, foi a de Canles, a campaña Libres na Casa, que era unha campaña que trataba primeiro de visibilizar unha realidade que estaba pasando, que nos estaba chegando, e é que eses confinamentos tan terribles para moitas persoas pois implicaba que moitos menores trans que no seu ámbito educativo teñen un espazo máis ou menos libres no que poder ser, e isto é de verdade algo de agradecer moitísimo, pois de repente teñen que volver cunha familia que non lle permite ser,
ten que volver o que nos, bueno, moita xente lle chamou ese doble confinamento, é dicir, volverte a meter no armario, non só volverte a meter no armario, sino que falamos de persoas que estaban 24 horas os 7 días do ano encerradas con persoas que exercen unha gran violencia contra elas, a súa propia familia exercendo unha gran violencia cara a elas. E isto é importante que, bueno, parecíanos importante denuncialo, porque son persoas que moitas veces non teñen voz, porque a veces non teñen a forza para facelo, e a Arelas nos pareceu, pois eso, importante denuncialo. Saliron, ademais, varias destas persoas de forma anónima nos medios de comunicación, e, pois eso, diseñamos unha campaña para visibilizar o que estaba pasando e, sobre todo, pedíndolle a xente que nos enviara para facerlles chegar a estas persoas mensaxes de apoio, mensaxe de cariño, mensaxe de recoñecemento, que lles fixéramos ver non estades sós, non estades soas, hai xente que sabemos polo que estades vivindo e hai xente que estamos preocupadas por vos, non? E ademais tamén foi unha campaña no que pedíamos que estas persoas que tan mal o estaban pasando pois nos contaran en mensaxes curtas que o que estaban vivindo, non? E a certo é que nos chegaron mensaxes, pois teño que dicilo, moi tristes, moi duros, pero pola outra parte chegaron mensaxes de apoio fantásticos, non? O sea, unha cousa preciosa, preciosa. Bueno, pois a raíz desta campaña de sensibilización, Libres na Casa, xurdiu un programa que se chama Canle, Canal Canle, Libres na Casa, que o que fai é un pouco poñer nun papel, por así dicilo, ou nunha parte da web de Arelas, algo que xa levamos anos facendo. E é dar acougo, crear redes, facer acompañamento de moitos menores trans que non teñen ese apoio familiar. Pero do ano pasado para aquí, o que nos está chegando maioritariamente a Arelas, e isto hai que dicilo, é, probablemente a raíz deste programa, é menores sin apoio familiar. Hoxe en día podemos decir que en Arelas chegan máis casos, máis persoas de menores trans sin apoio familiar que con apoio familiar. Isto é unha realidade. Agora mesmo teño un grupo de WhatsApp, no teño, non sei cantos son, 82, 84, algo así, adolescentes, non tan adolescentes, trans sin apoio familiar. E isto, a contagotas, cada día nos vai chegando algún caso, que é algo que eu, como nai dunha rapaza trans, é algo que non acabo nunca non sei se de superar, se de entender, e é que parece que canto máis información hai, pois máis retrocedemos no eido, sobre todo familiar. É algo que non, así como noutros eidos, falarémoslo despois, pareceme que avanzamos moitísimo, as familias todavía non estamos á altura. Isto é unha realidade. Eu creo que, en resumen, un pouco o que facemos. Seguramente me queda algunha cousa por aí, pero, xa digo, a grosso modo é o que facemos, non, en Arelas. Moitas gracias, Cris. Se vos parece agora, dende este momento, pois abrimos a mesa para quenes queirades participar. Eu teño, aínda así, varias ideas que quería comentar, entón, se me permitides, vou comezar eu. Quería aproveitar precisamente o título do documental, esta idea do hashtag #FalanElas, para reivindicar precisamente o que temos nesta mesa. Unha mesa pioneira polo que representa, falan as investigadoras, falan as docentes e falan as familias, e de algún xeito representan tres utopías, recollendo un pouco o testigo que emprega Laura sempre cando se refire a Arelas, que comparto plenamente. Arelas é a utopía das familias. Isto era impensable fai, non sei, 15 anos. A rede educativa de apoio LGTBIQ+ de Galicia é a utopía educativa, a utopía das docentes, que se implican e que fan os deberes, como comentaba Paloma, que moitas veces as institucións non fan. E a rede de investigadoras queer é a utopía académica, nese espazo onde todo parece que se sigue movendo.
bueno, pois cuns estándares académicos en uns contextos que moitas veces nos impiden traballar, pois, non me refiro únicamente á idea de gubernamentalidade, de Foucault, cando se refire como se financian os distintos programas de investigación e demais na academia, sino as propias inercias dun sistema centrífugo que empurra para fora todo o que non se corresponde co propio sistema de producción de coñecemento. Entón, neste sentido, quería aproveitar esta idea e preguntarvos que significou para vos ser visibles e tomar a palabra, que significa e que significou no voso contexto o voso paso. Agora xa falades e intervide como querades, tamén revoltas as que nos acompañades no outro lado da mesa. Mirades para min, tócame a min entón. Como igual, que irá a falar? Eu esperaba seguir o mismo turno de palabra. Sí, Empezamos pola dereita. Perfecto, empezamos pola dereita. É dura esa pregunta, porque para min supuxo moito. Eu fixen a miña tese doutoral entre moitas comiñas soa, si que tiña moitísimo apoio por parte das miñas directoras, pero é ben certo que eu non tiña un grupo de investigación que abordase os meus temas, eu non tiña compañeiras coas que falar das miñas inquedanzas, e crear este grupo para min supuxo un paso enorme de crecemento persoal e de crecemento colectivo, porque ademais penso, como ben dixe antes, que as redes son o sustento da vida, non? E que temos que traballar en rede, e que, como di Quique, xustamente na academia é un sistema centrífugo que ao final lévate a reproducir determinados discursos cos que moitas veces non estás de acordo. É un sistema moi capitalizado. Entón, para min a rede é como unha illa no medio na que aprender, na que crecer e na que atopar moito apoio e moita compañía tamén. Pasamos ao centro. Quero pensar, bueno, me constame, pois eso, por conversas con moita xente, non? Nas distintas reunións da rede educativa, o grupo de UAS que mantemos e todo o demais. Por un lado, iso vou falar da rede, logo, pois, quizáis máis a nivel persoal. Que a rede supuso un empuje para moito profesorado que eran do colectivo, pero nunca se significaran directamente como ser do colectivo nas aulas. Unha cousa é ser coñecida como lesbiana e outra cousa é ser unha lesbiana coñecida. Eso forma parte da miña experiencia. Iso, por un lado, creo que por lo menos serviu tamén de apoio, o sea, non a rede, o seu principio é apoiar ao alumnado, pero tamén nos apoiamos a nós mesmas. E creo que sí, que serviu pois para quizáis a determinada xente ver que hai outras posibilidades e que non pasaba nada, non, por facer unha saída do armario no centro educativo. Iso, por un lado. Por outro lado, tamén fixemos varias, agora escoitando a Cris, varias campañas a través das redes sociais con o noso cartelito de son lesbianas, son gays, son trans, ou son queer, ou son hetero, ou son... Pero, bueno, a importancia de darse a coñecer, e ademais así nas redes, que pode recibir todo tipo de golpes por todos os lados, penso que se xuntou na rede xente con moita valentía, e que aí segue estando. A nivel persoal, tanto a nivel laboral como a nivel persoal, a nivel laboral foi no momento en que xa me din a coñecer como lesbiana directamente, non? Sempre, e hai que recoñecer tamén, hai que ser moi delicado, me gusta ser moi delicada neste tipo de cousas, porque me consta que hai moito profesorado que non é capaz de dar ese paso de sair do armario, e, dende logo, ninguén ten a obriga de facelo, non hai que ser absolutamente respetuosas cos armarios dos demais, porque hai claustros que son moi antipáticos, hai claustros que son, bueno, que sabemos que hai casos de LGTBifobia, e hai alumnado de todo tipo.
Pero, bueno, a miña reflexión foi, despois de escoitar a Ana Ojea nunhas jornadas, se eu que son dentro do meu instituto, de calquera instituto, onde estivese, unha xente de poder, porque realmente está moi xerarquizada a vida do instituto, como en toda a sociedade, son unha privilexiada, pois non teño por que ter medo, e si tiña moito medo, pero pensei que era o momento de facelo, porque a través daquela xornada que organizaron no Politécnico, puiden comprobar, pois eso, falaban das experiencias no Politécnico e no Carlos Casares, penso que houbera ese ano de Vigo tamén, o alumnado que estivera neses grupos de apoio LGTBI neses dous centros de Vigo. Escoitar aquel alumnado, como o que falaba Cris tamén, que hai familias que seguen sendo tremendamente agresivas, escoitar a tanto alumnado dicindo que como ter eses grupos de apoio nos seus centros e cambiar absolutamente a perspectiva da súa vida, iso foi o que fíxome pensar que tiña unha responsabilidade que tampouco considero, porque moitas veces con este tipo de conversas se acaba dicindo, vai xente que di, es que tienes vocación de profesor. Non teño vocación de nada, non, realmente, fíxeme profesor, había unha profesora de música no meu instituto, no femenino da Coruña, cando era femenino, que non facía nada, era profesora de francés, non sabía nada de música, eu quero ser como esta señora e vivir así. Aproveitando que era guitarrista, digo, pois isto é un futuro. Equivoqueime, non? Porque aquela señora non traballaría, pero vamos, o que traballamos os demais, o que seguimos traballando. En calquera caso, eso que non é unha vocación, para mí, nun sentido de responsabilidade de como entendo o ensino. Para mí o ensino non só repetir currículums, senón, preocuparse un poquinho tamén polo benestar integral do alumnado. Foi absolutamente enriquecedor, cambiou completamente o meu xeito de traballar, o meu xeito de relacionarme co alumnado, pero non ten ningún punto de comparación o que era antes o que foi despois. Tamén é moi exixente, porque, andar sempre manexando sentimentos propios, sentimentos alleos, cuestionarse o alumnado, por lo menos a min, vaime cuestionarme todos os días moitísimas cuestións. É moi exixente, pero é moi... Está chulo. Ánimo vos. Bueno, pois eu un pouco seguindo o hilo de que dice Paloma, salen palabras como responsabilidade, a mí tamén, quero dicir, eu cando... un pouco visibilizámonos nos medios denunciando, porque era o que pretendíamos, denunciar a situación que víamos ca nosa filla, o que non sabíamos era todo o que se nos viña despois, non? Esa reflexión non a fixemos. E é que de repente empezan a chegar familias que piden consello, que piden asesoramento, e tú ao final só eres unha mamá que tratas de facer as cousas ben, que non sabes se estás facendo ben, e que te están pedindo consello a ti mesmo, non? Logo, sí, implicou, pois eso, unha responsabilidade moi importante, sobre todo, xa digo, cando empezan a chegar menores trans sin apoio familiar. Eso é o primeiro, non? Darme conta de que esa acción de salir nos medios para denunciar algo acaba converténdose nun activismo non buscado, pero que está aí, porque está aí, e implica, pois, eso, ter unha responsabilidade grande para non meter a pata non só ca túa filla, senón cas vivencias de outras persoas, non? Pero que a min tamén me ten aportado poñendo na balanza as cousas boas e malas, porque houve cousas boas e cousas malas, lóxicamente, eu creo que a balanza vai hacia o lado positivo, non? Que pasa? Que ás veces cando estás nesa inercia de traballar, e cando ás veces estás escoitando realidades duras, parece que os logros son menos, non? Ou que non lle das o recoñecemento que deberían de ter, non? Agora, cando cambiamos un nome, pois o mes pasado, non? Cambiamos un nome sexo dunha menor de menos de 12 anos en Ferrol en menos dun mes. Claro, eso fai 6 anos era impensable, non? O mellor agora dentro dun mes tamén vai a ser impensable a partir de agora, por certo. Pero, de momento... E xa é algo como, pois vamos, non? E isto é algo que, pois que o mellor tiñamos que pararnos a decir, oye, que estamos logrando moitas cousas, que non lle estamos dando
o recoñecemento, pero bueno, que é que a dinámica do traballo. En xeral, eu creo que o que me ten aportado é cousas positivas. Eu tamén teño aprendido moitísimo, non só da miña filla, que tamén, que isto cada día sigo aprendendo, non só de Sara, tamén de Gabriel, por certo. A Gabriel un saludiño, que é un crack. Sino que aprendo moito de todas estes adolescentes cos que teño o prazer, o digo así, o gusto de estar aí con estas persoas e aprender cada día, ou de Daniela ou de Laura, das que tanto aprendo, non? Logo, me ten aportado cousas moi positivas, moita deconstrucción, moito desbotar ideas que tiña aí na miña cabeza, moito sair do espacio de confort, pero bueno, eso sempre nos fai, non sei se mellores, pero dende logo nos fai outras persoas, non? E outra forma de estar no mundo e bueno, pois aí seguimos, quero dicir que isto é unha carreira de fondo, co cal ainda estamos empezando. Sodes persoas moi xenerosas, non quero perder a oportunidade de dicilo, porque, bueno, non sei as sensacións que tedes do outro lado da mesa, pero a min resulta moi emocionante escoitarvos falar e pensar o que puido supoñer para min se naquel momento existira a rede, por exemplo, ter unha profe no instituto como lesbiana, que para no meu marco case inimaginable, ou cando estudiaba a carreira descubrir a alguén que tiña interés en investigar en estas cuestións e non case unha década máis tarde como me sucedeu, ou coas familias xa que vou dicir, é moi emocionante. Entón, quero agradecer especialmente a vosa xenerosidade, porque tomar a palabra é sempre transformador, non só persoalmente, senón no noso contexto e no noso redor, verdad? Bueno, parece que hai xa por aquí algunha pregunta, creo que Carme Adán quería intervir. Pois súmome ao que decía Quique, non? Parabéns pola xenerosidade no voso tempo, no compromiso, e tamén, bueno, pois moitísimas grazas de que estedes aquí. Evidentemente, un día moi complexo para un sino, pero era o día que había. O sea, que sinto moitísimo, pero era o día que tiña que ser. Eu quería facer unha pequena pregunta, que é unha pequena reflexión, a veces que a mí me resulta incómoda, incluso cando me formulo, que é a seguinte. A visibilidade por si mesma é transformadora, pero, aínda sendo necesaria, non é suficiente. E digo isto en que sentido? É un momento moi importante, eu creo que na creación do coñecemento, pero non revisa sesgos pasados dese coñecemento, non introduce elementos de cambio nos propios currículum, sino que hai que construílos. E con isto vou a poñer dous exemplos. Na investigación, claramente, siguen sendo minorizados os proxectos de investigación, e Quique e eu compartimos un, e o sabemos perfectamente pola súa ridícula dotación orzamentaria que ten, e además non dan prestixio a aqueles investigadores e investigadoras que sigan esa línea, o cal vai a ser sempre a maiores de. É dicir, pues tú ya te vas dedicando a algo serio e a esto tiempo libre, pues a vas. Co cal, eso va a ser un menos a hora de configurar unha carreira investigadora, do cal que sabe moito, non? E moitos que configurar esa rede tamén o sabedes, non? Ou te conviertes totalmente, para ser libre, unha persoa que haga tu carreira investigadora ao marxen da institución, que é outra posibilidade, pero moi difícil. Co cal, a institución académica se va transformando, non digo que non, pero moi aos poucos. Co cal, a pregunta é, que cambios metodolóxicos se deben facer para non soamente, digamos, facer coñecemento dende fora, sino algo así como se pode facer ciencia desde visiones disidentes, e digo ciencia en sentido amplio. Eso ocurre lo mismo no ámbito educativo, non? Nos, cando comenzamos co tema da diversidade sexual no Politécnico fai 4 anos,
comezamos facendo unidades didácticas a través, no, dos contratos programa, porque se te vas a dar un aula de biología, es que el dimorfismo sexuales, palabra de Dios, te la vamos, Señor, más menos, tú puedes coger calcados manuales de psicología y no hay una referencia crítica, ya no digo a Freud y Lacan, toda esa bichería, o sea, es que, vamos, ni tan siquiera se introduce ese debate, o sea, se introduce el debate, no digo configurar pensamiento alternativo, es decir, una materia que, bueno, como psicología, pues dá moito xogo para o tema en segundo de BAC. Así podemos coller cada unha das disciplinas. Entón, a pregunta é, bien, dado un primer momento que o da visibilidade, hai un segundo, e iso creo que no feminismo máis ou menos o coñecemos, que desde aquí como se van transformando os contidos, en que sentido, como vas introducindo, como podemos facelo, en que materias, como, e eu que son antimaterias propias, que me parece, bueno, a ver, tener igualdade de xénero no currículum es un pouco placebo, no quita ni da nada, o sea, non enferma a nadie e se pode tolerar por parte da institución académica perfectamente, unha hora a la semana, segundo era eso, un terceiro, pero en cambio, dentro do currículum de lingua castelá, lingua galega, como se transforma, e aí realmente damos un oso moi duro e sí que me parece que eso es un, o sea, sobre todo os que estades, bueno, pues de ciencias da educación, tal, como se pode facer esa revisión dos currículos ocultos e poner explícitamente, que eso é un pouco tamén el título da mesa, ¿no? Pues, o sea, cara ao futuro, como se introduce. Tiene un pouco máis que ver, ¿no? Que, quero decir, vos, dende Arelas, como tedes tantísima experiencia o traballo coas familias, na formación do profesorado seguramente sí que o notades, ¿no? É dicir, como profesorado pues, ten ganas de, pero non hai, é dicir, pues, podemos ver, non sei, pues, os libros máis recientes, pedagogías queer, estamos incipientemente en un ámbito que es máis deconstructivo que constructivo. Eu non digo que non hasa que deconstruir, todo o contrario, pero tamén hai que, sobre isto, que metodoloxías utilizamos, desde que puntos partimos, e eso, bueno, a mí, personalmente, como estamos aquí en familia, claramente, ¿no? E coa xente que o estades traballando, é unha das cosas que a veces, bueno, pues, máis me preocupan, ¿no? É dicir, se na academia non se consigue que eso teña unha presencia, e non digo central, pero que sí que polo menos ese recoñecemento, sí, dentro do ensino, temos que dar o paso de, bueno, como introducimos os temas, no, aparte, eso es máis, si estos postos es utopía, lo outro es la posutopía, ¿no? Pero claro, eso sí que é un reto, ¿no? Porque os docentes salen das facultades, teñen másteres de formación do profesorado e chegan aos centros e é a primeira vez que escoitan falar disto. Pues claro, temos un problema importante, ¿no? E que é un problema para mí tamén curricular, que é o coñecemento e que crees que despois tes que ensinar. E como hai, necesariamente, hai que incidir, o sea, e hai que ter presencia, que falábamos antes, es que si no hay, o sea, si no tiene presencia, a ver, no sé cuántas revoluciones estudiamos, pero seguramente en el libro de historia, pues no sé, ya no digo, vamos a ser sesgadas anglosasonamente, pues los estudios de Stonewall no aparecen, ¿no? Pues no aparece, vamos, casi ni el sufragismo. Entonces, claro, aí temos un problema de que está e que non está. Entón, non sei, como vedes vos e como pensades así cara... Vale, pues... El post-utopía. Sí. Quizáis deixeime levar un poquinho pola emoción, non quisen dicir que a visibilidade fora en absoluto a solución a nada, non? É un primeiro paso e estamos falando, bueno, pues nesa
nese contexto de que o alumnado, polo menos o contexto que eu tiña na cabeza era que o alumnado tivese figuras visibles. E relacionado con iso tamén chamoume moito a atención o que dixo Cris na presentación, que vas a un centro, un instituto, despois da charla, alguén, un alumno ou alumna, se te achega e te plantexa, que por un lado é maravilloso, como a sempre, onde que empezaches, porque está Cristina Palacios, e Cristina Palacios ven os centros, e Arelas, por outro lado, pon en evidencia que nese centro non existe ninguén a que esa persoa, esa criatura, esa crianza poda recurrir. Está clarísimo. Claro, o da academia que falabades vos vai revertir directamente no profesorado que chega aos centros, non? E aquí xa paso dese optimismo a un sentimento absoluto de impotencia. Non lle vexo a día de hoxe ocurre, non sei, algo tamén, non sei, outra catástrofe a nivel mundial. Non lle vexo ningún futuro. Non vexo ningún pouco interés vexo polo profesorado, insisto, estou falando dende a miña experiencia nos centros onde traballei, non estou falando en absoluto da xente da rede, vamos, que terá 50.000 experiencias distintas, non? O interés do profesorado é prácticamente nulo. Tamén hai que recoñecer que o profesorado moitas veces estamos superadas por as cargas de traballo inmensas, xa o sabemos, por unha burocracia inmensa. Non existe ninguna mínima inquedanza en facer, como o que ti decías, imos revisar os currículums, xa vai sendo hora. Eu non atopo ninguna inquedanza. Cada vez vexo menos. No meu centro tivemos a sorte de contar con unha pioneira que é Carmen Moure, e grazas a ter un plan coeducativo no 2016 se foron metendo de xeito obrigatorio, hai que revisar libros, hai que revisar libros de texto, me refiro, materiais de texto, hai que facer unidades didácticas en todos os departamentos teñen que por de xeito obrigatorio facer actividades relacionadas coa visibilidade de mulleres señeiras en todos os campos, e tamén do colectivo LGTBIQ. E iso, como case sempre, logo queda no papel. Esas unidades están nas programacións, esa programación está no proxecto educativo, está todo aprobado pola inspección, pero quedan aí. Entón, segue dependendo considero que a Consellería non lle interesa en absoluto, falando da miña experiencia ao longo destes anos, ten un interés ás veces propagandístico ou ás veces así como de maquillaxe, ningún interés en que estes cambios se produzan. Tal e como están pensados os institutos hoxe en día, se non tes a orde dende arriba, ninguén o vai a facer. E a Consellería non manda nada, non lle preocupa. Entón, o seguinte paso é que un equipo directivo estea implicado directamente. Entón, tiramos un poquinho máis. Entón, se un equipo directivo non está implicado, pero deixa facer, entón vai recaer toda esa responsabilidade a xente que traballa nos grupos de diversidade ou de igualdade. Entón, estamos unha serie de xente voluntaria, que facemos o que podemos arrastras de xeito absolutamente voluntario, con moi boa vontade e ás veces cometendo moitos erros polo que ti dicías, porque hai xente que non ten ninguna formación teórica, entón ás veces os actos de boa vontade acaban bastante mal. Ao que me refiro é que por rematar esa post-utopía eu a vexo absolutamente, imposible.
Non, sí, para min sí, pero, bueno, non podo dicilo de outro xeito. Perdón, son un detalle, pero me parece tan ridículo, tan sangrante, tan insultante. O curso pasado chegan a 9 de setembro as instruccións de inspección educativa, 5 folios mal escritos, onde din que todos os centros van ter este curso a obriga de ter un protocolo de igualdade, o que nos chamamos plan coeducativo, un protocolo de igualdade. Independentemente de que podes estar ben ou mal esas directrices, que habería moito que falar sobre esas directrices, pero isto é un 9 de setembro e din que ten que estar rematado, o sea, no proxecto educativo dese mesmo ano que teña que estar rematado en outubro. Así, sempre, non? Como sabemos, bueno, pois o noso, supoño que igual que no Politécnico, fixose ao longo de 2 anos, non? Despois de un ano de formación, de moito traballo. Outras comunidades, como en Canarias, pois tamén teñen os seus procesos de formación e logo redacción do plan coeducativo. E así, hai que facer un plan en 15 días, pero logo vai socorda che din os inspectores, non? Como dixen en toda Galicia. Bueno, pero vos poñede que o estades facendo, que estades redactando este ano e o curso que ben saberemos. Logo, claro, sabeu o COVID e se acabou, o sea, completamente todo interés. Para mí iso é insultante, non? O sea, iso é o que quere, o que a Consellería promove, o sea, facer un plan coeducativo que precisamente podería servir para moito do que ti decías, non? Para revisar todos os currículos, para revisar a visión de como queremos que un centro funcione e trate o papel da muller ou do colectivo. Así, en 15 días, pues bueno, pues vale, así estamos. Perdón. Bueno, eu vou tratar de aportar algo un poquinho máis positivo. Por favor. Necesito. Non sei, igual son inxenua, mas eu penso que somos lexión. Como dicían os de Anonymous, quero dicir, estamos en todas partes, penso que un primeiro paso é pornos en contacto, o segundo, elaborar estrategias, e o terceiro, leválas a cabo. Estamos nelo, non? Pareceme importante, e fiando co que comentaba a compañeira, eu entendo ese sentimento, eu non exercín a docencia en educación primaria, que é o meu campo, mas entendo totalmente o que di, non? Eu cando pensei nun primeiro momento en facer un doutorado, a miña idea foi: o sistema, aínda que non che guste, funciona de maneira piramidal. Polo tanto, se ti és profe de profes, vas chegar a moitos máis cativos e cativas e catives que se só das clase nunha aula. Esa foi a miña lógica. Aquí estamos, non traballo de profe nunha aula, non traballo de profe nunha universidade, mais espero facelo algún día. Penso que esta é a miña impresión, sei que é compartida con algunhas compañeiras. Penso que, por exemplo, no campo de educación é primordial empezar a meter moita caña nas universidades. Se están formando futuras docentes que non teñen coñecemento destas temáticas, o problema vaise seguir reproducindo. Entón, penso que esa podería ser unha boa primeira estrategia. Estamos aí, o que temos que facer é pornos en contacto e ver a maneira de desenvolvelo. E entre todas, pois malo será que algo non vayamos conseguindo. Bueno, vou falar dende fora, non son docente formal. Eu creo que hai un problema de base, e isto en todos os niveis, e é que non hai perspectiva da diversidade. É dicir, de igual que non hai perspectiva de igualdade, non hai perspectiva feminista, moi pouca, non hai perspectiva da diversidade. Moitas veces eu me atopo que hai un profesorado que pensa que con tratar a diversidade afectivo-sexual nunha titoría, chamamos a elas e non ven a dar unha formación, xa está. Eu digo, isto non sirve de nada ou de pouco. Isto ten que ser, como digo, unha perspectiva transversal. É dicir, se tú tes xa unha visión de que o teu alumnado é diverso, sí?
o teu discurso, a túa forma de dar clase será inclusiva, entendo, non? Porque tú querás falar para todo o teu alumnado, non só para unha parte. Pero o problema é que non hai esta perspectiva de diversidade, é dicir, no ámbito educativo, e isto é primaria, secundaria, porque eu estuve aí e teño fillos en secundaria, pero tamén estuve na universidade, é que non hai perspectiva da diversidade. É dicir, nos venden un modelo educativo cis-hetero-normativo, que o válido, que o normal, pois se alguén non entende esta palabreja tan rara, o que quero dicir é que no eido educativo se nos fan ver de certas maneiras, repito, nese currículo oculto, nese discurso, nesta forma de traballar cada día, no que o válido, o normal, esta palabra que ten esa violencia tan brutal, o aceptable é ser hetero e cis. Entón, claro, se esta é a perspectiva que se nos vende, se este é o sistema educativo que se nos vende, pois mal, non? Entón, eu sempre lle digo ao profesorado, facer unha actividade extra nunha titoría é necesaria? Por suposto. Chamar arelas, salas, avante, amizando é necesario? Por suposto. Pero se tú crees que só con esa actividade é suficiente, equivócaste. Porque o que cala non é esa actividade extra que faz un día. O que cala é o teu discurso, a tua maneira de proceder do día a día. Entón, de pouco lle sirve que lle digas ao alumnado, temos que respetar, esta palabra tan horrorosa que tamén odio, temos que tolerar os negros, sabes, estos que están na marxe. Eso non sirve de nada se tú no teu discurso só visibilizas a blancos, a heteros, quero dicir. É como que esa actividade extra é contraria ao día a día. E o que cala no alumnado, baixo a miña perspectiva, eu non son docente, xa digo do día, creo que o que cala non é esa actividade extra, que, repito, son necesarias, sino ese discurso, esa forma de proceder do centro educativo, ese currículo oculto que se exerce cada día, que nos vende, como digo, ese modelo hetero-cis normativo. Isto é a miña... Oculto e explícito tamén, tampouco está moi oculto. Bueno, no explícito, pois non debería de ser, porque eso é ilegal, entón. Pero de pouco sirve tamén, efectivamente, se se fan plan de igualdade, plan de convivencia, tal, e aí metemos a diversidade afectivo-sexual, porque además queda moi chachi, que é moi políticamente correcto, e queda moi bonito, e poner unhas banderas ali no centro, pero eso de que me sirve, se logo repito, o que ti dis cada día, as historias que contas nos libros, as fotografías que mostras na aula, os carteles que hai pola aula, as biografías que ti escolles, os libros que de lectura obrigatoria, nunca aparece a diversidade afectivo-sexual. Vamos, o meu forma de ver sirve pouco. Yo dice alguén que se dedica a ir a facer esas actividades extras, non? Pero que eu sempre digo, non vos quededes niso. E hai profesorado, probablemente por falta de tempo ou complaciente, hai que dicilo, que pensa que con facer esa actividade unha vez ao ano, no mes de xuño, que estamos a tope, eso sí, o mes de xuño e maio, Día Internacional contra a LGTBI-fobia, xa está. Pois, home, eu creo que hai que ir moito máis alá. Por iso digo que é tan necesaria a perspectiva da diversidade, que o ten que inundar todo. E iso xa entra despois currículums, libros de lectura obligatorias, fotografías, os cartéis que hai polo... Non? E a min creo que me falta isto, esta perspectiva, é a miña reflexión última. Pero tamén quero dicir, Paloma, vou te contradicir. Sí, por favor. Eu que teño a oportunidade de ir a dúcias de centros educativos cada ano, a miña perspectiva é que está habendo unha evolución moi positiva no eido educativo. Está delo facendo moito de mellor do que probablemente sodes conscientes. Eu é algo que sempre o digo. Non vexo esa evolución nas familias, sí que a estou vendo no ámbito educativo. E eses grupos de autoapoio de alumnado LGTBI e aliadas, non só para alumnado LGTBI, non imaginades o que supón para alumnado. E que exista estas dúas redes, non imaginades o que implica para este alumnado. Creo que os que estamos un pouco máis desde fora o vemos, e eu estuve vendo unha evolución, e creo que eso non vai ir cara atrás, Hai unha revolución que xa está en marcha que non hai quen a pare. Segura? Sí. Surasmo? Sí. Veremos aquí dentro de 2 anos e faremos esa perspectiva para atrás, a ver se é certo. Sí, é certo, ás veces estás, claro, tan centrada aí, tan loitando con... Bueno, non loitando, traballando e tal, pois eso, que perdes a perspectiva, non? Eu tamén o creo, estou totalmente con Cristina, non é unha crítica a todo. Ai, pois entón compensoume a viaxe a Santiago, pero vamos, vou sair de aquí... No, a ver, pero claramente, sabes, non tiene nada que ver, que tú compárate o que falamos, ¿sabes? 6 anos para atrás, xa non dicimos máis. Vamos,
unha década, dúas, o sea, que non ten nada que ver. Que ocurre? Que claro, as resistencias son moi grandes porque o marco que tú moves é moi grande, pero no, evidentemente que a conciencia é un efecto de moitas capas, é unha construcción, e tes xente ideolóxicamente en contra, xente que traballa o doble que fai unha década en su mesmo posto de traballo, exactamente o doble. Eso, co cal le estás pidiendo a maiores un compromiso, e todo o que fas son de... Perdón. Claro, nosotros traballamos moitísimo máis, temos moitísimo máis alumnado, entón, eu sí que creo que, e si, en concreto, pensamos xa na realidade trans, é que o eu alucino, creo que nos últimos 6-7 anos a diferencia é absolutamente abismal. Non quero cortar o debate, disculpademe, hai outra pregunta por ali. Vou facer un comentario e xa lle damos paso, vale? Retomando a idea que facía Carme, porque non podo deixar de pensar en que moitos destes problemas se resolverían se atendéramos o que teñen dito feministas con anterioridade. Eu non podo evitar barrer para casa e pensar nas epistemoloxías feministas e pensar na denuncia da neutralidade como a posición hexemónica. Ao final, a neutralidade non é tal. A neutralidade é a visión particular duns cantos privilexiados. E tamén creo que parte do problema ten que ver con rodear os criterios políticos como se fosen criterios técnicos. E ese é a grande trampa do neoliberalismo. Xa é unha opinión persoal. O vexo no ámbito académico, nos sistemas de acreditación das investigadoras, nos propios sistemas de calidade, todas as burocracias que rodean o traballo académico, que al final non son máis que aplicar os criterios dunhas determinadas especialidades científicas que teñen además unhas implicacións utilitaristas que non se poden aplicar a todos os ámbitos de coñecemento e facelas homoxéneas para todos os campos. Isto supón un problema e supón un recorte das propias liberdades do propio persoal investigador e do propio profesorado no caso dos centros educativos. Por lo tanto, eu creo que parte da revolución ten que ver co que o profesorado recupere a autonomía no seu traballo. Eso é para min un punto clave. E sí que teño expectativas boas porque, a verdade é que neste sentido estou esperanzado, por exemplo, coa nova lei de educación e co debate que se está dando precisamente neste momento. Onte houbo, creo que foi onte, un foro dos representantes do alumnado de toda España falando do currículum. Eu sí teño expectativas en que se poida acadar, seguramente non resolvamos o problema, pero poidamos acadar certo consenso. Xa rematou, había outra pregunta. Gracias. Realmente non era outra pregunta, senón era para seguir falando do que comentaba Carme e dar un pouco a miña visión, porque xusto é un pouco a miña área de traballo e de estudo. Sí que comentaba Paloma que non vía moito interese por parte do profesorado. Eu quero comentar que xusto fai 3 anos xa fixen un estudo entre o estudantado do Máster de Profesorado de Galicia, dos 3 másters que se daban, estudando cales eran as carencias formativas concretas e que casos de leitefobia tiñan. Cerca do 90% do estudantado deste máster decía que lle interesaba recibir formación específica, tanto de diversidade afectivo-sexual como incluso a nivel de persoas racializadas, discapacidades de distintos tipos, incluso máis que os contidos que se daban no propio máster de profesorado. O sea, interese había. Sí que me creo que despois, unha vez que entras no proceso de opositar, ir movéndote por toda Galicia de sustitucións e demais, dando materias que igual non son a da túa especialidade, tens que volver a preparar de cero, pois acabas tan sobrepasado que cando che din podes vir a estas xornadas de formación sobre diversidade LGBT, a non ser que xusto che cadre que tes un caso de un estudante trans e que non sabes como tratalo, que tes un caso de bullying homofóbico cerca, non che dá a vida e xa non vas. Pero sí que, polo menos entre a sociedade, sí que creo que existe esa querencia por formarse. E, de feito, temos un marco legislativo adecuado para isto, porque, de feito, está a Lei 2/2014, que Carme traballou moitísimo en sacar adiante, e
e que di expresamente que o máster de profesorado de Galicia, así como varias carreiras, como Dereito, como Pedagogía e demais, teñen que ter contidos específicos e transversais sobre o colectivo LGBTI e sobre os diversos tipos de familia. Que pasa? Van 7 anos desde a aprobación desta lei e isto non existe. Pero claro, como metes estes contidos? Cales contidos se van a meter? Vas a coller estes PDFs que se fan nos cursos de capacitación da Xunta que teñen cousas rarísimas, contradictorias entre sí, entre unha páxina e outra, que despois tens que facer un test 5 veces hasta que che dá 50% de respostas correctas para que che den o título do certificado. Creo que é moi importante que desde espazos, por exemplo, como a rede de profesorado ou a rede galega de estudos queer, se colabora na xeración destes novos contidos. Eu creo que, igual que a Xunta ten proxectos como o proxecto Avalar, proxectos que incluso deixan ao profesorado tempo extra para desarrollar contidos específicos sobre material extracurricular ou outras cousas, pois igual desde a Xunta podese buscar xerar contidos específicos que, como decía Cristina, que inclúan a perspectiva diversa en todo, desde a lingua galega, a historia e demais. Sí. Tiñamos un grupo de educación en Avante que estaba moi activo fai 3 anos, de feito Denís, que despois pasou a formar a fundar a rede, saeu dese grupo de educación de Avante, e queríamos facer unidades didácticas para levar aos centros e demais. O que pasa é que ao final non acabas chegando a todo. Agora que tedes a rede de profesorado, que xa facedes unidades didácticas vos, pois unha posibilidade de poñerse en contacto entre tal, falar coas investigadoras que facemos desde a academia e presionar a Xunta para que fagan o que teñen que facer, que é o seu traballo, facer cumplir a lei. De que non sirve ter unha lei que non se cumpre. Por un lado, sí, a ver, o meu contexto é dun instituto con, pois, eu teño 52 anos, e son das máis novas, imagínate, non? Claro, non estaba referindo a xente que ao falar. Por suposto que todo isto suceda. Pero logo, ese o que apuntabas, que me parece, e hai moitísima xente que fai grupos de traballo, claro que sí, moitísima xente en centros de toda Galiza. Fan actividades, fan materiais curriculares, pero ese é o gran, polo menos do meu punto de vista persoalísimo, é un dos grandes vicios do profesorado. Como decía Cristina, ven arelas un día e xa está. O outro grandísimo vicio do profesorado é pois me descargo este PDF, pois me descargo esta unidade didáctica do Politécnico, total, xa teño feita, bum, fotocopias para 30 criaturas, ala, xa está feito. Iso está moi lonxe, dende o meu punto de vista, o que eu considero, do que realmente como se ten que traballar. Pero, bueno, que estábamos na actitude positiva, xa non... Pero, Paloma, é porque non hai ferramentas, non hai coñecemento. É dicir, o profesorado descarga ese PDF porque non o teñen. Sí, eu sempre digo, hai que vir aprendido da casa, xa o sei. Pero igual, se ven un sistema universitario que xa non lle dá esa formación... Por suposto, que esa é a parte magnífica, toda esa parte magnífica de todo iso. Pero que hai algo... Bueno, remato co rollo este de anécdotas que teño. Eu recibo unha formación en música clásica, eu fun guitarrista. Non? Só sabía de música clásica. Teño que dar clase de música nun instituto, pero teño que falar de músicas do mundo, de música tradicional, de jazz, de rock, de pop, que non teño ni maldita idea. Porque eso sabía de música académica, occidental e patriarcal. E todo iso tiven que aprender. Igual que tiven que aprender un montón de cousas, bueno, todo sobre xénero. Partiu da miña responsabilidade. Punto. O sea, é o mesmo. O sea, para mí é exactamente o mesmo. Cumplir con a miña responsabilidade profesional. Punto. Outro tema que me estou pasando, mogollón. Sí, me estou pasando. Sí, estou de acordo contigo. Se queres, sigue, Quique. No, é que quero sacar outro tema antes de pechar. Quería preguntaros por unha cosa en concreto que teño moito interese en coñecer a vosa percepción. Entón, se te parece, pechamos isto e pasamos. Nada, eu só ia dicir, fiando un pouco todo, que eu penso que ese interese existe, como di Xandre, por parte do profesorado,
Existe tamén por parte do alumnado, non sei se recordades, fai uns anos, había manifestacións nas rúas de España pedindo educación sexual integral. E iso o fixeron os adolescentes. Entón, eu o que penso é que hai que buscar a maneira de que chegue a formación, porque senón ao final é o que di aquí, que non que acabamos con esa defensa da neutralidade de como eu non sei deste tema, non me responsabilizo do que fago, pois, por exemplo, nas aulas ou en outros eidos, porque poderíamos falar tamén de psicoloxía, de medicina, de mil ámbitos laborales, claro. E ao final recae un pouco niso, non? Penso eu. Para rematar, quería sacar un último tema, non quería deixar pasar a oportunidade, xa que temos aquí estas tres iniciativas pioneiras, de preguntarvos especificamente pola lei trans. Neste momento, en estes días, ademais, que parece que as institucións teñen moita presa por cumplir os deberes que parece que non fixeron antes, e que vimos de escoitar moitas informacións gruesas sobre todo este proceso, en fin, vetos, etcétera, etcétera. Como valorades, quería preguntarvos isto, como valorades este proceso e a proposta que está neste momento sobre a mesa? Se non me equivoco, creo que a autodeterminación sí, pero non para todo o mundo. Se excluen os menores de 12 anos, eran 12? Por debaixo de 16 non vai a ser Por debaixo de 16 e as persoas migrantes. E non binarias. E tamén, e non binarias, gracias, e tamén por que é importante esta lei para Galicia, en que vos pode axudar no voso traballo. Eu o que diga Cris. Bueno, empezo, pero vamos. Bueno, o primeiro que temos que facer polas noticias que nos chegan, porque estamos falando estes días dun borrador que polo visto foi filtrado aos medios, pero que non coñecemos os colectivos, que isto é terrible, pero si é certo que nos dicen os medios, o primeiro que temos que deixar de facer é chamarlle lei trans. Non vai haber lei trans. Isto é o primeiro que temos que saber. Vale? Vai haber unha lei LGTBI no que se van a incluir dereitos trans. Logo non vai haber unha lei trans, que era o que se pedía e o que se nos prometeu e era un compromiso de goberno. Entón, isto xa temos que deixar de facelo polo que sabemos, sí? O que sabemos é que, efectivamente, estáse facendo un texto moi rápido, é dicir, un texto que está salindo, e isto é importante dicilo, dunha negociación. É dicir, está salindo un texto a base de negocio contigo estos dereitos humanos, e se me cedes aquí, eu douche aquelo, non sei se vedes por onde estou indo, é dicir, estáse negociando a día de hoxe con dereitos humanos de persoas moi vulnerables, sobre todo das crianzas trans e das persoas migrantes e as persoas non binarias que xa, polo visto, nin existen. Isto é unha realidade, é dicir, o que sabemos é que se está apurando moito para sacar un texto para o día 29, que é o que se nos manifestou, que é o último Consello de Ministros, antes de Orgullo. É dicir, isto sale adiante porque hai certos colectivos no que estamos arelas, que estamos presionando, sobre todo a nivel máis estatal, para que o Partido Socialista non sexa considerado non gratos nos orgullos. E esta presión que se fixo dentro dos colectivos é o que está logrando é que salga este borrador. Un borrador que, aínda que se nos presenta o día 29 dun xeito, non garante que cando chega a votación no Congreso dentro de 2 anos sexa o mesmo. É dicir, logo vai haber máis negociación sobre esos dereitos que se nos vai a presentar o día 29. O que non sabemos a día de hoxe polos medios, repito, é que a autodeterminación de xénero só vai a estar garantida, en principio, para os maiores de 16 anos. Sí? É dicir, a partir de, ou mellor dito, de 16 para baixo, se non tes apoio familiar, tú non vas a poder cambiar legalmente o teu sexo. Logo estamos nas mismas. E por debaixo dos 12 anos, as crianzas non van a poder cambiar legalmente o sexo. Algo que para nós é todo un retroceso. Nos levamos xa dentro do ano 2016 logrando cambios de nome e sexo de menores trans. E se sale adiante este borrador, para nós vai a ser todo un retroceso. É dicir, é como que, e non falamos outro día con Miguel e eu, como que o traballo de 5 anos vaise polo lixo, non? Xa no ano 2007 se excluíron as persoas migrantes, que me parece un tema
tremendamente, de verdade, complicado. É dicir, temos no noso país un montón de persoas refuxiadas polo feito de ser trans, con ameaza de asesinato no seu país, e resulta que para poder cambiar legalmente a súa identidade estáse dicindo que ten que ir ao seu país de orixe. Isto dende o ano 2007 e resulta que no 2021 estas persoas van a verse na mesma. O sea, é que me parece terrible. E hai que dicilo moi claramente, a parte do goberno que pertence ao PSOE quere sacar adiante un texto que vai en contra de sentencias do Tribunal Superior de Xustiza, do Tribunal Supremo, que vai en contra dunha resolución que sacou o Constitucional e que vai en contra de todos os informes da Unión Europea, que dicen que garantir a autodeterminación das persoas trans, garantir o dereito para as persoas migrantes e recoñecer as persoas non binarias é un dereito que é algo que temos que lograr en todos os países da Unión Europea. Poñémonos sempre moi histéricas, e non me extraña, con todo o que acontece en Hungría, con todo o que acontece en Polonia, e por que non revisamos o que se está facendo en España co colectivo trans, que é unha auténtica vergoña. Resulta que se nos ven prometendo dende o ano 2007 que aquela lei que saliu, que se lle chama lei trans, non sei por que se lle chama lei trans, a unha lei que só recoñece o exercicio, a potestade para cambiar a tua identidade, eso sí, previo 2 anos de tratamento hormonal, pois estamos no 2021 e creo que pouco ou nada temos que celebrar. Eu nesto sí que vou a ser moi pesimista, moi crítica, porque, xa digo, unha cousa é o que se nos vai a presentar o 29 de xuño, outra cousa é o que se aprobará, si que se aproba nesta legislatura. Se alguén queda fora dos dereitos, para min non é unha lei garantista. É dicir, sempre se fala da seguridade xurídica. Se as crianzas quedan fora desa seguridade xurídica, se as persoas migrantes quedan fora, se as persoas non binarias quedan fora, eu, persoalmente, Cristina Palacios, non quero esa lei. E eu, como salga adiante esa lei, eu digo así, vou a impulsar, promover, farei todo o traballo posible para levar esa lei a donde haxa que levalo, por suposto, os tribunais europeos, porque se xa o Tribunal Constitucional se pronunciou, nos, dende logo, dende Arelas, non vamos a admitir unha lei que é inconstitucional. Pouco máis teño que dicir. Pois o que dixen antes, que estou de acordo con Cris, xa o sabía, que menos que seguir loitando ante que xa non sei como dicilo, unha especie de acordo de mínimos humillante, non? Sí. Que máis dicir? Eu penso que o único que podo facer eu aquí é pois repetir un pouco o que tantas compañeiras, tantas amigas trans xa dixeron, xa están dicindo, están berrando que é necesaria unha lei, que cubra as menores, que cubra as inmigrantes e que cubra as persoas non binarias. E xa está, non podemos estar cuestionando dereitos como se está facendo, plantexando leis descafeinadas. E, ademais, aproveito para dicir que moitas veces utilízase a teoría queer como unha arma arroxadiza. Estamos falando dos dereitos das persoas. Esas persoas existen, están aí, están nas rúas e teñen a súa vida e as súas necesidades. Non se pode utilizar un campo teórico para ir en contra dunha lei, e máis da maneira deshonesta que se está facendo, porque é unha deshonestidade intelectual brutal o que estamos a vivir. Non sei se queredes, mira, por ali xa rematamos rapidamente, vale? A última intervención por aquí. René, ali atrás. No, é un gesto de que sí. Bueno, pois quedamos entón cos deberes pendentes claros, temos claro que temos que seguir reclamando de todo o que nos queda por seguir loitando, temos claro o carácter pioneiro destas iniciativas no contexto galego,
as que parabenizamos tamén polo traballo que estades a desenvolver, e nada máis, pechamos a mesa agradecendo a vosa participación e vémonos polas rúas. Moitas gracias.